A Asociación do Cerco Galego trata de estirar as 700 toneladas que restan de cota de sardiña ata o San Xoán. A cota de sardiña mal. Estamos terminada esta semana, faltaban os 700 toneladas por terminar, porque non temos nada. Eu penso que se chega a San Xoán, pero se acabou a cota de sardiña, e despois está a agosto, non hai máis sardiña. E temos a gran suerte que a flota está indo aos bucareos, e xa non baixa para baixo, xa non baixa para San Xoán, porque a sardiña tampouco non vale. Está un medianillo, os barcos están pescando un medianillo precioso, un medianillo que dá envidia velo nas caixas, e a 0,20, 0,30 xa non poden ir a él. Algo máis cara vai a sardiña, pero non moito, entre euro e euro e medio. O límite de 1.500 kilos fai que a actividade apenas sexa rendible para unha flota da que viven moitas familias. A sardiña, sí, a sardiña vale un pouco máis, están vendendo a 1,50 euro, a 1 euro, e bueno, pero tampouco non hai cota, porque 1.500 kilos que temos, un barco con eso non gana nin pa gasoil, eso non gana pa nada. Entón, nos agora o que lle estamos pedindo ao Goberno de Madrid é que tome medidas, é que agora a sardiña está super repoblada, porque o caladero, en estes momentos, a biomasa que temos no caladero non a contaban para 2023 os que estudian. Porque para 2023, é cando se acaba o plan este que se fixo, e contaban que iba a haber no mar unhas 170.000 toneladas que é cando eles poden dar mascota. Temos 390.000 toneladas. Agardan que o Goberno Central teña en conta o éxito do plan de recuperación da especie desenvolvido durante os últimos anos e permita incrementar o cupo diario, sobre todo nesta época onde se incrementa a demanda de sardiña. Nos o que lle pedimos é que nos poñan un cupo como temos na anchoa. Os barcos de 12 homens para arriba ou de 10, o que queiran, pois 6.000, os outros 5.000 ou 5.000 e 4.000. É cuestión de sentarse nunha mesa e arreglar. A xente ten que comer.